As cousas andan revoltas polo cuadripartito de Cambados. O BNG se hoxe a palestra para evidenciar a crise que atravesa o Executivo. Falan de descoordinación e improvisación. Un goberno de coalición, como é sabido, non é unha suma de gobernos independentes, sino que é necesario que haxa coordinación e previsibilidade. Nos agora mesmo non podemos dicir que teñamos esa sensación. A nivel interno, levamos meses avisando aos nosos socios que non podemos seguir así, que teñen que tomar conciencia desta situación e que, tal e como estamos, non ten boa traza. Sin embargo, de momento non tivemos resposta, parece que están cómodos en esta situación de improvisación constante que para nós non é permisible. Din que levan tempo advertindo desta situación e que a pinga que rebordou o vaso foi acontecido no último pleno. Esa moción presentada polo equipo de goberno sobre o Pazo de Montesacro que incluíu unha modificación sobre o financiamento da súa compra a proposta de Cambados Pode e que, asegura o BNG, eles descoñecían. Aquelas mocións que se traten en reunións clandestinas pois non deberían ter validez legal, como aconteceu neste caso, non? E máis, cando non foi informado tampouco o secretario do Concello, non? Non debería ter validez legal este tipo de acordos que se fan de xeito clandestino fora das xuntas de goberno, que para iso temos este órgano colexiado. Os nacionalistas tendenlle a man a PSOE, Somos Cambados e Cambados Pode para reconducir a situación e que o cuadripartito teña futuro. Nós queremos que a esquerda goberne en Cambados, queremos que este goberno teña futuro. E para iso é importante, digamos imprescindible, que haxa, o que dicíamos, unha coordinación nas áreas de goberno. E anuncian que convocaron a reunión de seguimento do Pacto de Goberno, algo que pode facer calquera dos grupos do Executivo. A nosa intención, e desde logo que entendemos que o correcto e normal, é que a persona que tenga a competencia de coordinar un goberno de coalición, en este caso o alcalde, asuma o seu papel e empece a coordinar. Porque o que non pode ser é que coa excusa de que isto prexudica a aquel concelleiro ou a aquel outro concelleiro, deixamos que cada un faga o que lle dé a gana. Isto non é serio. Isto non é serio, e a imaxe que se traslada á veciñanza, por desgracia, a día de hoxe non é boa. A intención dos nacionalistas é que esa reunión se celebre este mes.